fucilía, viste pútrido vento que aroma a lealtad e pon cadeas no corazón dos homes generosos. Pois, que son en teus ollos me deixaron para chorar por lires non por ríos e navegar periplos, descubertas por tempos que han de vir cheos de escumas por onde o día nasque, ali onde se mola o mundo novo. Pois, o que chora vive, iremos indo, chorando, andando, salvaxe voz que ha de tocarse lira, en contelos de berros e alboradas para rubir o cumío dos atraxes. E pois, que cada tempo ten seu tempo, iste é o tempo de chorar.